nosas aboas e das nosas nais. Esa cociña de producto, esa cociña feita con cariño, esa cociña que nos identifica como pobo, e o facemos con un centro de formación profesional que é un orgullo, porque é un centro de formación profesional referenciado que ten moitísimos recoñecementos, que é o Carlos Oroza. Al final la veciñanza Ose de Redondela está sorprendida porque dirá qué pasa Ose aquí, pero eso que queremos también, ¿no? Revolucionar un poco, que a xente se achegue Ose también ao mercado con algo especial, que é degustar os nosos produtos como o noso propio choco da ría, que lógicamente que mellor espacio e que mellor lugar que este mercado, que tan orgullosos e orgullosas estamos o Redondelas e a Redondelas. Porque Europa también defende os mercados de proximidade, os que atenden as persoas que teñen o produto do día, produto de enorme calidade, e tamén quero mostrar o orgullo de todas as persoas que traballan neste mercado, que manteñen estes mercados tradicionais, onde tanta xente ven a mercar o mellor produto do mundo, que é o noso, o de Rías Baixas. Lacón prensado con grelos a feira, arroz negro de chocos, larpeira, bebidas ponches de Sansón e Queimada 4.0, pero a maiores teñen feito algo que eu recordo de nena, que eran as sopas de burro cansado.